Ola, moi boas, benvidos e benvidas ao Museo a Porta Pechada. Nesta visita falaremos de Joaquina de Osma e Izabala, un retrato ao pastel de Joaquín Bamonde, membro da xeración doente, esta xeración doente termo que acuñou Filgueira Valverde, o profesor Filgueira Valverde, para falar, indicar catro pintores que morreron moi xoves, entre 26 e 28 anos o máis maior, e todos da mesma enfermidade, tuberculose. Joaquín Bamonde tivo que emigrar a Arxentina, estivo ali 7 anos no Mar de Plata, e ali é onde se especializou no retrato pastel. Cando voltou, coñeceu a doña Emilia Pardo Bazán, que foi a súa mecenas e a que introduzo na alta sociedade madrileña. Todo aquel que quería ter un retrato facía colas no seu estudo en Madrid para que el pudese facer a súa obra o seu que o retratase con todo o súa carácter psicolóxico de cada unha destas persoas. En concreto, Joaquina de Osma, este retrato o fondo neutro, dorado, sobresae ela con ese colar de perlas de tres voltas, agasallo do seu futuro marido, eran prometidos, don Cánovas do Castillo, famoso político deste século XIX. Ela tiña 35 anos cando se casou, el tiña 60, en segundas nuncias. Para indicar tamén como ia vestida, temos que falar dun gran modisto da época, o primeiro impulsor da alta costura na época, neste século XIX, que foi Charles Frederick Worth. El viviu en Londres moitos anos e ali adquiriu a técnica do patronaxe e da realización dos vestidos de alta costura. Se trasladou ao seu taller en París, no número 7 de Aus de Le Pais, e ali facía este tipo de vestidos. Son, sobre todo, se fixan como a película do vento, o vento que se levou de Scarlett O'Hara, todos estos vestidos de crinolina, de grandes volumes, e lo que introduzo que fose o vestido totalmente prano e levar toda a costura cara atrás, cara o que se chamaría posteriormente o polisón. Logo, tamén as súas mangas son moi voluminosas e se recollía no que sería no brazo hasta os nudillos. Todo para que tapar todas esas partes indecorosas que non estaban ben vistas, que se visen. Este en concreto é de seda rosa, é un tono pastel. Se dicía por aquel entón que as mulleres o que levaban era polo día terciopelo, lana e lino, e pola noite seda, muselina e tul. Por tanto, podería ser perfectamente un traxe de noite. Tamén totalmente decorado con encaixe beige. E lazos e diferentes decoracións moi chamativas na época e que Charles Frederick Worth lo introduzo como gran modisto da época. Tamén falar de que ela foi unha persoa que, cando estaba solteira, non lle gustaba moito andar coa alta sociedade, nin era moi retraída, falaba coa súa servidume de costas, e logo cando se casou, cambiou totalmente o seu carácter, os seus pais agasallaronlle un palacete entre a Castellana e a Calle Serrano, e ali cambiou totalmente a súa vida despois de que se casou. No, para o ano que ven, para a semana do Día da Muller, se falará máis en concreto deste pintor, de Joaquín Bamonde, e da Condesa de Pardo Bazán. Se exporán tamén obras delas, as primeiras edicións dela, e se falará máis da súa obra e da súa vida, porque é o seu centenario da súa morte. Pero, en concreto, Joaquina de Osma era moi coñecida na época e ia no seu palacete toda xente da alta sociedade e intelectuais da época que ian as tertulias na súa casa. E tamén foi a que hubo unha lenda, un mito, que non se sabe se foi certo o biógrafo de Cánovas del Castillo, Melchor Fernández Almagro, fala de que ela foi como un tipo de Juana la Loca, que cando él o mataron, asesinado, un anarquista, Angelillo, no lugar de veraneo no balneario de Santa Águeda,
Ela foi o que o atendou a Cánovas do Castillo in situ, e se din que quedou moi marcada desa experiencia, se recluiu no seu palacete, non saiu nunca máis dali, salvo unha noite que se vestiu co traxe de noiva e saiu fora. A servidume o día seguinte non atopaba por todo o palacete e atoparon no xardín cuberta de neve. Por iso se di esa lenda como unha xoanada de la loca da cultura española. Pero imos a recordala non nesta historia, senón neste retrato tan precioso que o fixo Joaquín Bamonde de como ela vivía esa alegría o casarse enamorada, que estivo toda a súa vida.